O Concello de Ribeira ven de informar que o vindeiro luns 10 de maio vai reabrir as súas portas ao Mercadiño de Aguiño. Unha vez máis, os postos de venda emprazaránse na Rúa Castelao, na contorna do campo de fútbol da Tasca. O igual co ano pasado, aplicaránse protocolos COVID en canto á separación de postos, posta a disposición de dispensadores de sel e outras necesidades. Estará aberto de nova dúas. Compre lembrar que esta iniciativa surdiu no ano 2018 como unha maneira de axudar a dinamizar a localidade. Nas estacións de primavera e verán, normalmente adoita congregar cada luns alrededor de 40 postos, habendo tanto de alimentación como téxtil e complementos.